linguaxe. A topiña que quería saber. Hola, amigas e amigos, que tal estades? Eu aquí, mirando, tocando, cheirando e a piques de darlle un bocado a esta cenoria para escoitar o seu renxer na miña boca. Pero, quen anda por aí? Ai, ai, Señor porco, que está a facer debaixo da mesa? estou xogando as agochadas con Celtia. Non lle digas que me viches. Ai, ai, ai. Ai, hola, Tupiña, non verías o porco por aquí, non? A mí non me ledes, que estou moi ocupada. Que faz logo? Estou a pecas de usar todos os meus sentidos con esta cenoria. Entende moi ben. E estás polo porco. Ai, ai, xa me pillaches outra vez. Bo, eu marcho. Toupiña, dasme un pouco de cenoria. Levas todas. Xa se me quitaron as ganas. Ai. Por perder, para que te aplaques. Pero que che pasa, Toupiña? Que estaba a picas de facer un experimento sensorial, pero xa me distraestes. Non te fades comigo, só estábamos xogando. Un experimento sensorial? É que acabo de vir de onde o meu amigo Xurxo Mariño é que me falou dos sentidos e quería probar. Dos sentidos? É que che contou? Que todo está no cerebro. É unha pasada. O cerebro controla os teus músculos, os músculos de todas e todos vos. Cada vez que queremos mover os músculos que se chaman voluntarios. Hai músculos que tamén se moven sós, que está ben, por exemplo, o corazón. Outra das cousas que está facendo continuamente é collendo información do mundo exterior. Nós temos no noso corpo distintos tipos de sensores que son fascinantes. Por exemplo, temos un sensor de radiación electromagnética. Sabedes cal é? A retina. A retina está continuamente chuchando información da luz que hai no noso contorno. Temos sensores pois das vibracións do ar e o sistema auditivo. Temos sensores de moléculas químicas, pois no epitelio olfativo ou na lingua. Como vedes, vides provistas e provistos de serie dun montón de sensores. E con todo iso, que fai o noso cerebro? Que fai o noso sistema nervioso? Pois construe as percepcións que temos. Xa entendo. Entón, o que querías era probar con esta cenoria todos os teus sensores, non? Pois sí, a vista ao mirala, o olfacto ao cheirala, o tacto ao tocala, pero faltoume o gusto e o oído. Xa. E que máis che contou Xurxo sobre o cerebro? Pois que outra das cousas que pode facer é pensar, é transmitir o pensamento dunha mente a outra. Como? Si, a través da linguaxe. Falando pensamos, e tamén pensamos por falar. Non podedes pensar se non tedes palabras metidas dentro da cabeza. Podedes pois ter sensación pois de tristeza ou de alegría ou gozar dunha paisaxe. Mais se queremos ter un pensamento elaborado e imaginar, precisamos as palabras. E tamén para pensar no pasado e reflexionar sobre o futuro. Por iso a linguaxe e as linguas son tan importantes. Que interesante. Nunca pensara niso. Pero agora xa sei que grazas á linguaxe podemos, pois iso, pensar. Pero ainda hai máis. Así que, xa vedes, ter a capacidade lingüística, a capacidade de pensar e de comunicarnos cunha lingua é maravilloso. Ademais, as distintas linguas permiten construir mentes distintas. Cando se aprende unha lingua nova, estamos meténdonos nun universo novo, porque non existe a posibilidade de traducir todo. Hai palabras que só están nunha lingua. Así que aprender unha lingua nova ou conservar as linguas que temos é algo maravilloso porque é
ter dentro da cabeza todo un universo. Así que eu animo-vos a que vos metades dentro pois, da nosa lingua, que é o galego, de todas as linguas que poidades aprender.